Bueno, elegimos hacerlos en haya por el color y por el aprovechamiento que tiene la madera. Estamos empezando a hacer lo que son los temas modulares, las estanterías y las mesas de la Casa de las Letras, para ir más adelante a poder entrar ya para hacer marcos, puertas y ventanas. Tenemos que darle tiempo a los albañiles de que nos vayan avanzando la obra y mientras tanto pues estamos aquí sacando trabajo adelante. Muy bien, muy contentos con el monitoreo alumnado, muy contentos con el monitoreo alumnado en carpintería, con el rendimiento del trabajo y los acabados y bueno, muy bien. Elegimos dimensiones con dos factores. El que puedan entrar por las puertas sin problemas de desmontaje, o sea, que entren montados. El aprovechamiento de los tableros para que no tuviéramos desperdicio de madera. Y después que sean que puedan cambiar de usos. Al ser mesas estrechas se pueden poner en cuadrado, en rectangular y dan mucho más juego para más actividades. Vamos haciendo muebles mientras no demos entrada en obra. Cuando entremos en obra, por lo menos hasta febrero, vamos a estar haciendo muebles. Hasta finales de febrero. Vamos a hacer 40 estanterías de principio. Aquí ahora hay 20, lo que veis que parece así mucho, hay la mitad. Se va a hacer el doble de estanterías y mesas sobre 20 o así. Eu un pouco no que comentaba o director do Obradoiro, o que se buscou basicamente, se temos que definir o mobiliario de aquí, é versátil e funcional, non? Dúas características importantes en un edificio tan amplio e con tantas posibilidades como o edificio da Casa das Letras, non? Por eso as primeiras probas e este mobiliario que hoxe vemos aquí é froito de moitas probas anteriores para buscar esas dúas características fundamentales, non? Falamos de versatilidade porque podemos montar un sistema de mesas e estanterías en distintas posicións tendo en conta as características do propio mobiliario e necesitamos ademais porque temos distintos espacios para distintos usos que van a levar un mobiliario homoxéneo e, por lo tanto, nos vai a permitir facer composicións diferentes de estanterías simples, dobles, triples, a doble cara, a cara simple. Eso nos vai a permitir esa versatilidade que nos buscábamos no que é o mobiliario, o tema das mesas igual. Vedes que son mesas que non se fixeron de un tamaño moi grande para poder ser máis manexables, non? E para poder facer distintos montaxes en forma cuadrada, en forma simple contra unha parede, en espacios centrales, acaroando dúas mesas, igual que co tema das estanterías, que podemos facer neste sistema que tendes aquí, o tendes montadas acaroadas unha estantería cas partes traseiras xuntas para dar servicio aos dous lados, moi de estilo de biblioteca versátil e funcional, non? E iso é o que buscábamos e aí é onde eu creo que tanto a persoa, o director deste Obradoiro como o profesor, a persoa que está responsable do módulo de carpintería e o propio alumnado acertaron plenamente nese diseño, nese diseño e nesas características que buscábamos. A partir de aí, con este sistema modular que se estableceu, podemos montar distintas composicións e podemos dar servicio a todos os usos diferentes, porque está claro que será a Casa das Letras, pero terá usos diferenciales en función das distintas estancias, e isto nos vai a permitir facer esos encaixes e esos montaxes. A partir de esta é a primeira parte importante, digamos, do que é o Obradoiro, unha parte que ten unha importancia moi alta no que vai o proxecto, e despois nos queda a segunda fase, que digamos que é a carpintería de obra, non? Este é máis a carpintería de mobiliario e nos vamos a ir a unha carpintería de obra despois, que cando o módulo de albañilería avance nos traballos e posiblemente agora tamén subiremos un momento a ver como evolucionan as obras. Unha vez que os traballos van avanzando, nos quedan facer o que é carpintería de obra, os marcos, as portas, a tarima, o solo,
e máis actuacións que temos que facer vinculados ca parte de carpintería que nos vai a permitir xa facer o diseño definitivo do propio edificio. Sí, bueno, na biblioteca algunha parte do mobiliario, aí temos algunha dúda aínda, sobre todo polo volumen de obra que temos que facer. Unha das dúdas que temos é o tema das sillas, non? Que tamén é outra das partes importantes que poden ser recuperadas, pero o mobiliario é un mobiliario moito máis oscuro que temos na outra biblioteca. Podemos valorar, aí unha das opcións era poder facer as propias sillas aquí. A mellor outra opción é dedicarnos no que é a parte máis grande da obra, que é a carpintería de obra na propio Obradoiro, e a mellor o tema das sillas, valorar outras opcións. E o tema do mobiliario da biblioteca, habrá algunhas cousas que si se aproveiten, porque, como dicía antes, os usos, os espacios son moi diferenciados no propio edificio, non? Incluso as plantas, non? A planta baixa pode establecer un uso característico para o estudio, a investigación e a lectura, e a parte superior pode establecer outro tipo de usos que incluso poda tamén levar un mobiliario diferenciado e algunha outra cuestión que se poida decidir, non? Pero, en definitiva, como non pode ser de outra maneira, se vai intentar aproveitar todo o que sea aproveitable, e o que non, se vai a intentar tamén, na medida posible, restaurar, como estamos facendo tamén co propio mobiliario do Concello, que sacamos da reforma do Concello e o temos aquí, para poder dotar de mobiliario tamén aos edificios, ás casas e escolas donde se desarrolla unha actividade sociocultural moi importante nas parroquias e donde hai unha demanda importante de mobiliario que podemos complementar gracias a todo este proxecto que estamos poñendo en marcha. Si, o que se sacou do consistorio temos aquí almacenado nas instalacións do Obradoiro e se traballará con el, se retocará para poder destinalo ao uso deses centros sociocomunitarios. Vamos a ver, o que están definidos ahora mismo son os espacios, basicamente en función da capacidade que nos dá o propio edificio. Non hai Ignacio sabe mellor, pero é un edificio moi simbólico, porque é un edificio con un valor arquitectónico importante, pero que ten as súas limitacións. E unha delas, por exemplo, é o tipo de construcción que se facía daquela, con un sistema de muros de carga que non se poden modificar estruturalmente, e iso nos condiciona un pouco a idea que podíamos ter de que todos podíamos ter dunha biblioteca, digamos, al uso, que é espacios abertos, zonas moi amplias. Bueno, aí estamos buscando fórmulas para poder compaxinar este tema, non? E incluso poder facer permeables algunhas deses muros de carga sin abrilos por completo, pero si darlle certa permeabilidade para que poida haber esa conexión entre espacios. E despois, en función deso, e unha vez que o edificio vaya collendo corpo, vamos a ir perfilando todos esos usos de forma definitiva. Ademais, tamén xa trasladamos no seu momento que se lle daría participación tamén ao resto dos grupos políticos, incluso á sociedade, para ver que actividades e usos se poden desarrollar en ese edificio. Pero, sobre todo, agora o que nos estamos limitando é ir aos espacios máis amplios posibles dentro das limitacións que nos dá a propia edificación. Que benditas limitacións, non? Porque temos a sorte de poder traballar en un edificio que eu creo que é dos máis característicos e emblemáticos que temos en toda a estrada, non? E por eso, si cabe, eu creo que o valor simbólico que ten este Obradoiro é todavía maior. Eu decía aos alumnos o día da presentación de que eu creo que é un orgullo poder participar en este proxecto, porque vai a ser a transformación, a parte de a consecución dun obxectivo que é esa Casa das Letras e ese centro de investigación, de estudio e de lectura. A parte de eso, van a poder transformar un dos edificios máis simbólicos que temos na estrada, con veciños da estrada e co seu propio traballo, non? E iso creo que ten un simbolismo especial.